Nos parece un absoluto sinsentido que esteamos a pedir prudencia, que se estean a pechar bares e cafeterías, que se este pedindo un esforzo enorme á hostelería e ao mesmo tempo non se tomen medidas máis estritas coas competicións federadas, non? Así definiu Tino Fernández as medidas de restrición aprobadas pola Xunta de Galicia en relación á actividade deportiva. Unhas críticas do concelleiro de Deportes de Pontevedra que non foron pasadas por alto polo Partido Popular. O edil Guille Juncal compareceu hoxe en rolda de prensa para denunciar a actitude do tenente de alcalde. Es un dirigente que no cree en el deporte, al que no le preocupan ni sus clubs ni sus deportistas y que ahora, para sorpresa e indignación de todo el sector deportivo, pide la paralización de las competiciones federadas, faltando el respeto a todos los agentes implicados que sí han hecho los deberes durante estos meses. La realidad es que el Concello de Pontevedra y en concreto Tino Fernández están en posición más de recibir lecciones de responsabilidad de sentidiño que en posición de darlas. O Popular asegurou hoxe que permitir a práctica do deporte federado é unha decisión razoable e xustificada, xa que a taxa de incidencia do virus neste sector é inferior ao 0,3%. Decir que el deporte federado es seguro no es solamente un eslogan o una campaña publicitaria, sino la constatación de que el trabajo coordinado durante meses de la Xunta de Galicia y las federaciones deportivas ha dado sus frutos. Guille Juncal cree que o edil de Deportes está a ter un tratamento inxusto e criminalizador cos clubs e deportistas da cidade e por iso exixiu hoxe a Tino Fernández que rectifique e que non utilice o seu cargo como un instrumento de confrontación. Si quiere seguir en su línea de actuación de los últimos meses, continuando con su absoluta dejación de funciones, está en todo su derecho y nosotros lo seguiremos denunciando. Pero al menos, y se lo pido desde aquí con todo el respeto, que no tenga la desfachatez de tratar de meterse en competencias que no le corresponden cuando tiene las suyas absolutamente desatendidas.